A escritora María Canosa e a ilustradora Bea Gregores traennos da man da editorial Bululú Emilia Pardo Bazán, Unha mente poderosa. E un libriño ilustrado no que mediante fragmentos da vida de Pardo Bazán, fragmentos que van indicados así pois por data, non? Setembro de 1957, e falan unha cousiña determinada, algo importante ou determinante na súa vida, pois van facendo un percorrido por como foi Emilia Pardo Bazán, como tivo que sobrepoñerse en moitas ocasións, por exemplo, o desdén dos seus compañeros escritores, homes, pero como a pesar diso, era unha muller de carácter, foi rebelde o rol que lle tocaba vivir, esta autora pois, vai nos ensinando un pouco esos momentos no que las tivo que sobrepoñerse ou nos que moitas veces non foi ben entendida. Emilia Pardo Bazán, Unha mente poderosa.